Un día como hoy, pero en 1943, el químico suizo Albert Hofmann decidió tomar deliberadamente dietilamida de ácido lisérxico, más conocido como LSD. Menos de una hora después, Hofmann comenzó a tener fuertes alucinaciones, así que le pedí a su ayudante que lo llevase a casa. Como por 1943 no podían utilizar vehículos motorizados por mor de la Segunda Guerra Mundial, fueron en bici. Y ahí comenzó a su viaje. De vuelta a casa y bajo los efectos alucinógenos do LSD, Albert afirmó que durante el viaje tuvo la sensación de no poder moverse do sitio. Porén, o sea, ayudante contóle que voltaron a casa muy rápido. O cierto es que el químico suizo visionó a droga como una herramienta psiquiátrica y nunca imaginó que ninguém la pudiese utilizar de forma lúdica. Hoxe, 19 de abril, de xeito tradicional, celébrase o Día da Bicicleta, debido a que o inventor do LSD decidiu darse unha volta en bici e experimentar os efectos. A pesar disto, as Nacións Unidas en 2018 declararon que o día 3 de xuño sería o Día Mundial da Bicicleta. O obxectivo das Nacións Unidas era mostrar a bicicleta como algo pertencente a toda a humanidade e como unha ferramenta de loita contra o cambio climático, a contaminación e a conxestión do tráfico. O uso da bicicleta forma parte das 170 accións diarias para transformar o noso mundo propostas pola ONU, podendo identificar a bicicleta dunha forma clara con 3 dos 17 obxectivos de desenvolvemento sustentable. Camiñar e andar en bici pode reducir o risco de padecer enfermidades cardíacas, accidente cerebrovascular, diabetes, certos tipos de cancro e incluso a morte. Cidades e comunidades sustentáveis e acción polo clima. Unha reducción de un terzo das viaxes en coche nunha cidade pode reducir o tráfico nun 30% e as emisións de dióxido de nitróxeno nun 56%. Non obstante, a bicicleta tamén participa directamente en 8 obxectivos máis, como os de erradicación da pobreza, fame cero, igualdade de xénero, enerxías renovables, emprego digno, innovación e infraestructuras, consumo e producción sustentáveis e alianza para lograr os obxectivos. Está claro que o fomento do uso da bicicleta está dentro de calquera plan de mobilidade urbana que se faga chamar sustentable. De feito, segundo o barómetro da bicicleta en España, en 2019 subiu o 1-2% o uso da bicicleta respecto a 2017. Aínda así, Barcelona é a única cidade do sur de Europa que está dentro do ranking das 20 cidades máis bici-friendly. Ademais, segundo o mesmo barómetro, o 73% da xente pensa que andar en bici é perigoso e un 43% pensa que as bicicletas son un estorbo para o tráfico. Varios son os motivos para non usar a bicicleta. Entre os máis comuns están non ter bici ou tela estragada, preferir o coche, problemas de saúde ou forma física ou perigosidade de tráfico. Outros factores, como a orografía e a climatoloxía, afectan ao uso da bicicleta. Pero na miña opinión, a cultura de uso da bicicleta é determinante. E ti, por que non utilizas a bicicleta?